A chuvia dou unha pequena tregua durante a pasada tarde para que os ribeirenses disfrutasen do tradicional desfile de murgas e comparsas que percorreron a avenida do Malecón, amenizados polas charangas o Santiaguiño de Padrón e fanfarria Furruxa de Caldas de Reis. A continuación daba comezo o concurso na carpa de Entroido do Malecón, no que participaron 10 murgas e unha comparsa. A agrupación sonense Os de Sempre, como xa fixera o pasado ano, alzouse co primeiro premio dotado de 1.000 euros. A sátira política titulada Un país de pandereta convenceu o xurado, que tamén distinguiu co segundo premio a mesma agrupación que se fixo co galardón o pasado ano. A Redonda Vella recibiu 600 euros grazas á interpretación da súa murga de Castiñeiras, especialmente crítica co goberno local e coa súa xestión cos problemas derivados do funcionamento da EDAR. Ademais das murgas de adultos que se presentaban a concurso, o público tivo ocasión de disfrutar tamén coas murgas infantís da Asociación Cultural Alfaia e da Escola de Baile El Tomasón, así como dunha actuación moi especial, a dos maiores da residencia de Ribeira, que entoaron o famoso tema Despacito cunha adaptación titulada Pasito a Pasito. Un ano máis, este certame volveu a ter récord de participación con máis de 600 espectadores.